Eu non necesito mirar para saber onde vivo. Se fose cega, sabería onde está cada unha das áreas. Podo escoitar os latexos das montañas dende que era cativa. Podería dibuxar na miña cabeza cada un dos ríos que nacen nelas. Esa mestra morreu. Morreu cando a escola xa non existía, nin quedaba nela o cheiro daqueles papeis cheos de mofo dos mapas con provincias, nin o recordo do fume daqueles braseiros con cisco que nos deixaban en estado de abulia para non chorar tantas e tantas perdas. O único que quero deixar claro é que eu estou aquí por puro azar. Eu non tiña nin idea de que nestas montañas ían Que a súa organización está a favor ou en contra? Defendemos a enerxía limpa. Limpa? Non me faga rir. Cantas minas a ceo aberto hai que abrir para manter limpa a enerxía? E que outras alternativas hai? Ala! O colapso! Tamén é vostede colapsista, o que me faltaba. A xente fuxirá das cidades, quererá vir aquí a respirar aire puro. As persoas non son culpables de comprar roupa barata feita por escravos ás sabendas. As persoas non son culpables de empregar aparellos electrónicos froito de masacres por conquistar territorios. As persoas non son culpables de non vivir nun país en guerra e de querer ser felices. Mentres o telexornal abre cunha nova suba das temperaturas que ninguén provocou. Eu non me sinto culpable. Aínda que por pouco tempo, pois o clima, máis pronto que tarde, afectará a todo o planeta. Escoite! Se as fronteiras non se abren, será unha condena a morte. Se o Ártico desaparece, poñeranse como tolos a buscar tesouros onde antes só había xeo. Se as terras se convirten en deserto, tratarán de sacarlle proveito á nada. Antes de morrer na neve. Cando se deixa de crecer non hai futuro. Cando se deixa de extraer non hai futuro. Non hai futuro sen crecemento. As cidades son un enorme sumidoiro de recursos.